Que tal saúdos? Máis de 76 millóns de euros para o 2019 son os orzamentos para a cidade nos que afondamos de contado. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Os orzamentos do Concello de Pontevedra para o 2019 ascenderán a 76,3 millóns de euros. Así avanzou esta mañá o voceiro do Goberno Municipal, que describiu as contas para o vindeiro ano como expansivas e investidoras. O documento, que está en fase de borrador, recolle un incremento en case todas as partidas. Unha das subas destacadas será a da suma destinada á axuda a domicilio. Unha actuación que vai incrementar moito vai a ser, por exemplo, vai incrementar de maneira sustancial a axuda a domicilio. Quer dicir que vanse orzamentar do orden de casi 40.000 horas máis, é dicir, vai a ter un incremento do orden, digo tamén coas debidas cautelas, pero do orden de 500.000 euros, non? Quer dicir que vai a ser sustancial o incremento desta partida, non? Aínda que faltan axustes, o borrador destina 23 millóns ao capítulo de persoal, 32,5 ao gasto corrente, 5 millóns a transferencias para entidades como o Pazo da Cultura ou a Sociedade de Turismo, 12 millóns para investimentos, sin incluir as actuacións financiadas polos fondos europeos EDUSI, 1,7 millóns para préstamos e 1,2 millóns para transferencias de capital para actuacións acordadas con outras administracións. O total do orzamento supera 1,2 millóns a cifra do ano pasado. Bueno, pois o borrador das contas será entregado nas vindeiras semanas ao resto de partidos que forman a Corporación Municipal unha vez estean rematados. O PP quixo adiantarse o debate que manterá co goberno local e indicou cales son as 5 liñas mestras que rexerán as negociacións. Los puntos que tenemos y las prioridades que entendemos que Pontevedra necesita del Partido Popular: transporte público, plan de empleo, PESON, actuaciones urgentes en el rural y bajada de impuestos. Creo que son demandas que nosotros estamos percibiendo que son necesarias. Creo que son cantidades razonables y que se pueden llevar adelante. Estamos dispuestos a discutir cualquier cosa y a estudiar cualquier propuesta, y esperamos que el BNG sea sensible a estas demandas, que creo que todos los pontevedreses somos participantes. O candidato popular solicita unha partida de 300.000 euros para a adhesión de Pontevedra ao plan de transporte metropolitano impulsado pola Xunta e 500.000 euros para a elaboración dun plan estratégico de emprego. Considera tamén necesario iniciar a elaboración dun novo pexón, pero que habería que destinar 300.000 euros. As actuacións urxentes no rural, segundo os populares, precisarían duns 500.000 euros. Rafa Domínguez agarda un documento continuista e calificou os orzamentos do BNG de ciencia ficción, xa que dos investimentos previstos o ano pasado só se executaron o 40%. Suxeriu ademais unha baixada significativa dos impostos cunha reducción do 10% no IBI e na taxa de circulación. A provincia de Pontevedra rexistrou unha ocupación media do 54,5% en establecementos hoteleiros durante o mes de outubro e do 54% durante a ponte de novembro. No que se refire ao turismo rural, a porcentaxe foi do 30% en outubro e de máis do 53% na ponte festiva. A comarca de Pontevedra acadou un 70% de ocupación hoteleira tanto no mes de outubro como na ponte de Todos os Santos. E na comarca do Salnés rexistrouse un 57% o mes pasado e un 56% no 1 de novembro. Eventos como a Feira Consemar ou a Festa do Marisco conseguiron un cheo absoluto. Polo tanto, está claro que temos que seguir a apostar por este tipo de eventos que teñen unha capacidade tan potente de atraer a xente, que ademais xeneran moita actividade económica e xeneran moito emprego. En canto ao perfil do visitante, a maioría proviña do resto do Estado, aínda que se incrementou a porcentaxe de turistas internacionais, acadando un 26%. En canto aos turistas internacionais, alcanzamos en outubro un 26%. Quero destacar especialmente este dato porque non solamente crecemos respecto ao ano pasado, senón que confirmase a porcentaxe de crecemento continuado mes a mes. Do estranxeiro achegáronse sobre todo dende Alemania, Portugal, Italia, Reino Unido e Francia. A idade do turista oscilou entre os 35 e os 60 anos maioritariamente e alosáronse na provincia entre 4 e 5 días. O 52% acudiu a Pontevedra motivado pola oferta cultural e de ocio. A presidenta da Deputación destacou que os resultados reflicten un avance cara á desestacionalización, que anima a seguir apostando por un turismo máis sustentable, internacionalizador, de calidade e centrado no conxunto do territorio, non únicamente na costa.
Máis cousas, a Deputación de Pontevedra colgou esta mañá do balcón do Pazo Provincial unha pancarta contra as violencias machistas. Este acto servía como preludio ás actividades programadas con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, que se vai celebrar o 25 de novembro. Carmela Silva, presidenta provincial, lembrou que hoxe remata a terceira edición de Mulleres en Acción, Violencia Cero, programa contra as violencias machistas a través da arte. O proxecto incluíu este ano 25 accións en 25 concellos da provincia de Pontevedra. A presidenta provincial anunciou que nos vindeiros días se dará a coñecer a programación para a vindeira edición. Bueno, pois tamén no Pazo Provincial se inauguraba hoxe a mostra Tecedoras do Cambio. A exposición é unha iniciativa da Coordinadora Galega de ONGs pro Desenvolvemento que pretende visibilizar o traballo que están liderando moitas mulleres para acadar cambios en países en vías de desenvolvemento. Tecedoras do cambio. Mulleres, moitas mulleres, tecendo un gran pano que eu estou segura que no século XXI vai a ser a grande revolución que cambiemos este mundo injusto, este mundo donde non hai liberdade en todo o planeta, dende logo non hai igualdade no conxunto do planeta, pero tampouco hai dereitos para a xente no planeta. Tecedoras do Cambio está composta por 23 fotografías de 23 mulleres lideresas das comunidades en 14 países nos que están a traballar as ONGs da Coordinadora Galega. A mostra pretende servir de espazo de reflexión e sensibilización e para promover o pensamento crítico e a movilización social. Pode verse dende hoxe e ata o vindeiro 21 de novembro na entrada do Pazo Provincial. A exposición completarase coa xira Mulleres que mudan o mundo, na que as activistas guatemaltecas Juventina López e Manuela Xocol afondarán na loita das mulleres indígenas. As charlas terán lugar entre o 21 e o 28 de novembro en Pontevedra, Vigo, Cangas, Caldas e tamén o Grove. A Fundación Banco de Alimentos busca voluntarios para a gran recollida que se vai celebrar o 30 de novembro e 1 de decembro en medio cento de superficies comerciais da comarca de Pontevedra. Precísanse unhas 500 persoas para colaborar con esta acción que pretende acadar 160.000 kilos de alimentos. O presidente da Fundación Provincial Banco de Alimentos e o responsable da ONG na cidade fixeron esta mañá un chamamento á cidadanía para que participen como voluntarios na campaña solidaria que se celebrará a finais de mes. Unhas datas significativas que, por acaso, están perto da Navidad, para facer unha chamada á xente para que done un pouco máis, que se lembre que nas etapas en que comeza esa especie de luxuria de compras, pois que hai xente que evidentemente ten moi marcado, moi limitada a súa capacidade de compra. Con esta acción preténdese dar solución ao desabastecemento actual do almacén pontevedrés, que reparte comida entre 32 entidades homologadas. E que a nosa idea é de que a xente, todas estas entidades, pois evidentemente se sintan reforzadas, que cando veñen aquí, evidentemente sexan capaces de ver algo máis que unhas estanterías baldeiras e pensámoslas encher, si é que a xente sigue sendo como é, enormemente solidaria, e a través dos números dos voluntarios. A axuda chega a unhas 5.000 persoas con dificultades. Estamos recibindo de forma natural, como nalgún tempo nós fixemos o mesmo, xente que emigrou, e ora hai xente que está voltando dunha emigración que ao final non lles reportou nada, que son xente como xente de Venezuela, e que nótase tanto na cidade como nas pequenas vilas onde está o foco familiar daqueles que se foron nun momento dado. Estos están retornando e evidentemente retornan con moitísimas necesidades. As persoas interesadas en facerse voluntario poden cubrir un formulario colgado na web bancoalimentosvigo.org ou chamar o teléfono 986 865 301. O vindeiro 14 de novembro, a Fundación Banco de Alimentos presentará o personaxe público que actuará como embaixador na gran recollida solidaria e que este ano será pontevedrés.
Un cento de produtores participarán na terceira edición da Feira do Gourmet Galego Etiqueta Negra. O evento, que se celebrará entre o 10 e o 12 de novembro, converterá o recinto feiral pontevedrés no epicentro da gastronomía do país. Chefs como Pepe Solla, Lucía Freitas, Iñaki Bretal, Héctor López, Rómulo Mendoza ou Diego López elaborarán en vivo receitas con produtos galegos. O recinto feiral de Pontevedra encherase a vindeira fin de semana con propostas gourmet. Aínda que o evento conta tan só con 3 anos de vida, é xa unha cita consolidada para empresas e produtores do sector, así como para profesionais da alimentación, restauración e distribución, sen esquecer os consumidores. E se miramos para atrás, nos damos conta dun crecimento exponencial desta feira. Empezamos sendo unha cifra importante de persoas que compartían a necesidade de facer un salón destas características, e chegamos a esta edición con máis de 100 produtores e produtoras traballando e exhibindo o mellor que temos, o noso produto. Este ano participarán un 35% máis de expositores e están previstas máis de 300 reunións de traballo. Eu quero recalcar todo o sector económico que move esta feira. Temos previstas que se celebren máis de 300 reunións de traballo nos 3 días da feira. Temos anotadas a 160 distribuidores de alimentación e bebidas, 325 tendas gourmet e máis de 200 restaurantes e hotéis. Isto xenera actividade económica, dinamismo comercial, e estamos francamente orgullosas de que por uns días que van a ser este fin de semana, de sábado a luns, Pontevedra sexa a capital, con permiso de moitas outras cidades, do gourmet galego. Elaborando receitas con auténtico sabor a Galicia, con produtos galegos de alta calidade, estarán recoñecidos chefs. É un produto que, ademais, se o elaboran os mellores e as mellores, pois podemos ou fan que poidamos presumir dunha gastronomía única, nin mellor nin peor, pero sí diferente a todas as que hai, da que estamos ben orgullosos. E por iso que contamos con chefs de recoñecido prestixio, xa non só en España, sino tamén en parte do mundo, non? Os centros de formación de hostelería estarán tamén presentes. O Carlos Oroza amosará creacións deseñadas e elaboradas polo alumnado de primeiro e segundo curso do ciclo medio de panadería, repostaría e confeitería, e alumnos de xestión hoteleira e guía turística actuarán como azafatos e azafatas. Como novidade, o espazo Etiqueta acollerá este ano varias actividades de formación dirixidas ao público xeral e a profesionais do sector. A participación nestes talleres ten un prezo de 12 euros e require inscripción e pago previos. Celebraránse cursos sobre o aceite de oliva, 2 talleres de cociña mexicana, un taller de barista, outro de empratado e outro sobre o uso de redes sociais para difundir as creacións culinarias. Etiqueta Negra permanecerá aberta en horario ininterrompido o sábado e domingo de 11 a 21 horas e o luns ata as 20 horas. Saiban tamén que o Teatro Principal acolle o vindeiro sábado 10 de novembro a estrea do documental Cerdo Mercantil. O filme recolle os 90 anos de historia da entidade a través das voces de 33 socios e socias. Esta peza audiovisual, dirixida por Pablo Cacheda, dá a coñecer o pasado e o presente dunha sociedade que forma parte da historia da cidade, prestando especial atención á época clave como os anos 70 e os 80. O documental foi rodado nas distintas sedes do centro e nas instalacións de Casas Novas en Mourente. A proxección terá lugar ás 7 da tarde. A entrada é de balde ata completar aforo. Así poñemos o punto final a este tempo de noticias en Canal Rías Baixas. Segue a actualidade, xa o saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá a partir das 9:30 con máis actualidade. Adeus.